O meu amor é un fogar, non é unha cadea. É un fogar e ten a porta aberta para marchar. Cada amor que colocamos en cada vínculo é un fogar. E cada vínculo coida ese fogar. E, ao mesmo tempo, esa outra persoa é fogar para min, e eu coido ese fogar. Se eu marcho, ese fogar, pois, cando volva, debe ser un lugar en ruínas. O fogar que eu puiden ser para unha persoa un tempo, ten que coidalo a persoa. Eu non vou estar coidándollo e deixando por se volve. Iso é ser emocionalmente sano. E iso é liberdade. E querer as persoas en liberdade.